Porque, joder, cando vos quero dar confianza, é por algo. Porque despois chegan momentos como estes. As divas, como a mí. Bueno, como a mí soy unha diva rural, a ver cantas coñecedes. Pero as divas, ao fin e ao cabo, temos así momentos, como decirlo, moi intensos. A veces sí que vos permitimos ata falar un pouquinho, sacar unha foto, quedamos luego. Pero despois temos momentos como estes. De máxima intensidade. Resulta que eu son a Bieita James, como xa vos comentara antes. E collín algunhas ideas a miña curma de que entre eles o nome, que se chama Etta James. A mí xa me gusta tan claro o nome, queda tan bonito Bieita, tan sonoro. O caso é que a Etta James, cando era así unha chavalina plena adolescencia, que tiña así as hormonas todas efervescentes, non? Pois, pues, sacou un temazo, que tamén dixo, pois pues este me lo quedo, porque guapo é un rato. E non sei se conquistaba moito, pero, a verdad que ciosa era ese de I just wanna make love to you. E co acompañamento aquí do meu blues manciño Pepe King, xa ben sabe de xa que me refiro, ¿verdad? Bueno, pois nos traducímolo con isto de mirar choco. A letra era un pouco chunga.
decía que Bobby Rush tiña tres problemas: súa muller, súa querida e súa esposa. Ya dixemos, coño, Bobby, non me jodas, tío. E fixemos filosofía didáctica galaica: nunca eres caldo, sete cuncas. E traducimos a Bobby Rush, pero con tres problemas de verdad: unha moza en Rianxo, outra en Ajiño e outra en Ribeira. Así aprendo. Teño tres amores.